Xeitos diferentes de arrincar a pel, así se titula a obra de Uxío López que poderán visitar na Sala Rivas Briones de Vilagarcía do 16 ao 28 de xullo. Esta exposición ten unha dobre intención, tal e como explicaba esta mañá o seu autor na rolda de prensa. Ten unha dobre intención, non? É un pouco a implicación que temos que ter a diario na vida, non? Cada un de nós, non? Cas cousas que fagamos. E polo outro lado é porque presento 5 soportes diferentes. Tea, vidro ou papel de estraza son só algúns dos materiais utilizados para dar forma a esta obra que nin o propio López soubo precisar de cantas pezas conta debido á complexidade e á colocación das mesmas. É que depende esa peza que consideramos. Eu considero que ahora mismo é unha, pero non é unha, son individuais, non? Que pasa que as monto, en módulos para que destaque de outra maneira, non? Pero, por exemplo, son individuais, pero eu hoxe considero que é unha peza. Estas de aquí son 35 unidades tamén, pero é unha serie moi concreta e considero que é unha peza, non as concibín como unha peza, pero ahora mismo son unha peza, o sea que sería moi difícil, pero bueno, non hai moita obra, se consideramos que esa é unha peza, esta outra peza, non hai moitas. Se contamos todas, pois sí, habría moitas pezas. Visitar esta exposición en Vilagarcía será de balde, así que xa saben, deixen voar a imaginación e achéguense ata a instalación municipal.